Palmeira, máis que ningunha outra vila do Barbanza, goza dun privilexiado emprazamento que a converte en miradoiro e espectadora das illas e paisaxes recortadas que a rodean. Destacaremos na nosa ruta a importancia do sector pesqueiro, que marca de xeito determinante as tradicións, as construcións e o desenvolvemento comercial e urbanístico da vila. O itinerario deseñado empeza e remata no mar, despois de percorrer as estreitas e serpenteantes rúas da vila Palmeira. Dos seus puntos de interese poderemos obter máis información, descargando no noso MP3 audioguía que a Mancomunidade Arousa Norte pon ao seu dispor nesta páxina web. Primeiro punto de interese. A fonte do Bacelo é un conxunto de dúas fontes e un pequeno parque exemplo de sincretismo entre construcións antiguas e modernas. Destácase Made por ser escenario de experiencias etnográficos e lendas do lugar, xa que aquí antigamente reuníanse as mulleres para cantar, falar e agardar a que os homes regresaran do mar. Indicacións do punto 1 ao 2. Deixamos atrás o conxunto de costas a fonte do Bacelo. Seguimos en dirección ao porto, pola vía principal a man dereita. Un letreiro anuncia a localización do noso seguinte destino, Porto de Palmeira. Segundo punto de interese. Porto de Palmeira. O Porto de Palmeira agarda casi intacta a súa estrutura orixinal do século XVII. Neste lugar daremos conta daqueles elementos que configuran a paisaxe do Peirao, a súa orixen e a evolución ata os nosos días. Ademais poderemos ver exemplos de embarcacións tradicionais como as dornas. Indicacións do punto 2 ou 3. Dende o paseo do Porto achegámonos en perda ao miradoiro do castelo ao final do Peirao á man esquerda. Ergueito sobre os restos do antigo castelo señorial de Palmeira, hoxe desaparecido e ao que accedemos polas empinadas escaleiras. Terceiro punto de interese. Miradoiro do Castelo. O miradoiro do Castelo de Palmeira está asentado sobre un antigo castelo señorial, propiedade do Arcebispado de Santiago. Neste punto atopamos a maior riqueza da vila, as vistas sobre multitude de illas, montes e paraxes naturais que a rodean. O monumento ao emigrante testemuña doutra das realidades históricas do lugar. O elevado índice de emigración que Palmeira padeceu. Indicacións do punto 3 ao 4. Descendemos as escaleiras e collemos o primeiro calexón que a man dereita ascende cara ao interior do pobo. Dende esta posición e na primeira estreita rúa á esquerda seguimos recto pola rúa do Cruceiro de Marcos. Continuamos recto por esa rúa camiñando en paralelo á costa e ao Porto Palmeirán, para descender posteriormente por unha rampla que nos leva ao noso seguinte punto, a praia da Cambra. Cuarto punto de interese. Praia da Campra. A praia da Cambra é outro dos vestixios vencellados ao desaparecido castelo de Palmeira. Desde este punto vemos os restos da antigua fábrica de Salazón, un dos primeiros recursos de desenvolvemento económico do século XIX.
Indicacións de punto 4 ou 5. Voltando sobre os nosos pasos e deixando o mar ás costas, comenzamos o ascenso pola estreita vía que sube á man dereita. Este ascenso ven adornado de construcións escavadas na rocha e sobre ela, de fachadas coloristas tan habituais nas nosas vilas costeiras, polo aproveitamento dos restos das pinturas, empregadas para as embarcacións. A man dereita, según ascendemos, atopamos un hórreo, agochado na frondosidade da casa que o acolle. Continuamos sen desviarnos polo calexón chamado Rego da Auga, ata desembocar nunha pequena plazoleta, na confluencia das rúas Cambra e Rúa do Monte. Chegando así ao noso quinto punto de interese, Casa das Cunchas de Vieira e Hórreo. Quinto punto de interese, Casa das Cunchas e Hórreo. A Casa das Cunchas é unha construción típica da vila, na que se conxugan enxeño, creatividade e precariedade trasladadas aos muros de algunhas casas que soubiron aproveitar as cunchas de Vieira para protexer, ao lado da vivenda máis castigado polas inclemencias do tempo, a súa beira ao hórreo, construción característica da paisaxe galega. Celeiros adicados ao secado e almacenamento do millo e outros produtos da terra. Indicacións do punto 5 ou 6. Bordeando o hórreo polo seu lateral esquerdo, vemos o seguinte punto de interese. Seguimos a man dereita pola rúa Doutor Torres. Só 10 metros máis aló chegamos á praza da Igrexa de San Pedro. Conxunto parroquial de Palmeira. Igrexa do século XVII, aínda que rematada no XIX. Segundo os planos de Faustino Domínguez. Destaca esta igrexa pola sobriedade construtiva exterior e polas imaxes que custodia no interior, da autoría do escultor Ferreiro en boa parte. O conxunto complétase coa casa parroquial anexa e o palomar do corpo único circular.